A veciñanza de Laraño, no concello de Santiago, denuncia o mal estado do asfalto na Rúa das Pedreiras. Os temporais deste inverno deterioraron a calzada. Agora a Asociación Veciñal reclama que comecen de inmediato as obras de reforma que xa aprobaron. As fochancas na Rúa das Pedreiras, na parroquia de Laraño, comezaron a aparecer no mes de xaneiro pasado, debido ás chuvias intensas dos temporais deste inverno. Desde entón, o estado do asfalto foi empeorando. A veciñanza denuncia o perigo que supoñen as fochancas para a seguridade viaria. O inverno foi bastante duro e, estes viais non teñen a calidade do firme suficiente para poder garantizar a seguridade vial. E, o que temos, xa te digo, é un vial que está totalmente intransitable. E paso por aquí, pois, 3 ou 4 veces no día. É unha odisea poder circular por esta carretera. Con esos baches non sabes xa por onde meterte, nin por onde apartar. En nada xa non temos nin por onde pasar. Con cuidado, invadindo unhas fincas privadas, sentido contrario, un sin vivir. Hai que pensar que aquí tamén pasan por aquí peóns, co que temos que compaxinar o tráfico circulando en sentido contrario coa xente que está caminando por aquí. Ante esta situación, a Asociación Veciñal de Laraño reclama ao Concello que comece de contado as obras de reforma xa aprobadas no mes de febreiro. Desde febreiro que ten o Concello anunciado asignada o arreglo deste vial, estamos en abril, casi xa finalizando abril, e ainda non fixeron nada. A Rúa das Pedreiras é unha das vías de saída que ten a parroquia de Laraño en dirección a Santiago.